Pois tal e como se dixo aquí, este ciclo é a invención da tradición, pero no caso que agora nos ocupa da Festa da Reconquista, ao mellor a palabra invención é un pouco forte, porque a tradición non é inventada, pero si hai unha reinterpretación continua desa tradición. Entonces, máis que unha invención da tradición, habría unha interpretación ou reinterpretación desa tradición que o que ahora aquí nos vai a ocupar. Decía Tito que todas as festas que escolleron eran festas cívicas. Bueno, pois esta en concreto non naceu sendo unha festa cívica, sino unha festa cívico-religiosa. Vale. De acordo, gracias. Pois decía entón que esta festa naceu sendo unha festa cívico-religiosa. A xente nova de Vigo, e ao mellor incluso a non tan nova, quizáis pensa que a procesión do Cristo de agosto e a festa da Reconquista son dos fenómenos diferentes, pero en realidade non o son. En realidade son a mesma cousa. O que pasa é que a evolución social, a evolución da nosa sociedade, a secularización crecente da nosa sociedade e o distanciamento temporal entre unha e a outra, pois leva a pensar que son cousas distintas. Puxen esta foto para que vexan como a cofradía do Cristo da Vitoria ten o claro, e fala de que o Cristo da Vitoria ten 200 anos de devoción. Empeza en 1810, en este caso acaba en 2010 porque a data da foto. Bueno, habría que decir que incluso vai máis alá, porque, claro, un pode pensar que se chama Cristo da Vitoria pola vitoria contra os franceses, pero non é verdad tampouco. Xa se chamaba así. Xa se chamaba o Cristo da Boa Vitoria antes de que acontecera o fenómeno da Reconquista. Pero, cando o 28 de marzo se van os franceses de Vigo, en principio non se fai unha celebración cívica importante, porque a guerra continuaba, e habrá que agardar a victoria en Ponte Sampaio, o 7 e 8 de xuño, para que o día 11 de xuño se celebre un Te Deum na Colexiata, ahora sí, para agradecer os triunfos, porque os franceses despois de Ponte Sampaio sí que se van definitivamente da zona, da contorna. O ano seguinte, o Concello decide votar para todos os siglos venideros igual festividad en acción de gracias al Todopoderoso, implorando a continuación de sus soberanos auxilios, a este efecto y para que pueda legitimarse igual solemnidad, estableciendo para ella y por día festivo el del 28 de marzo, de cada año como el de nuestra libertad, el que se ha de dedicar enteramente al culto divino y de la venerada efigie del Santísimo Cristo de la Vitoria, con la función máis clásica que se recuerde. Isto está no libro de actas do Concello do 30 de marzo de 1810. Por lo tanto, esta é, digamos, a data da institucionalización oficial desta festa, que, como ven, é unha festa cívico-religiosa, unha festa que institui o municipio, o Concello de Vigo, pero dedicada enteramente a lo divino. E así foi como se decidiu que o primeiro domingo de Pascua de todos os anos se celebrase a misa conmemorativa e a procesión do Cristo. Pero claro, as inclemencias meteorolóxicas eran bastante frecuentes por esas datas. E entonces, en 1866, considerouse que para que viñera máis xente, e, polo tanto, vera máis negocio, era conveniente mover esa celebración. E moveuse para o primeiro domingo de xuño. Desde 1866, o primeiro domingo de xuño era cando se celebraba a misa e se facía a procesión. E, evidentemente, se facía a festa. Con gaitas, con romería, con bailes, etc. En 1883, considerouse que era mellor facer coincidir esa festa, esa procesión do Cristo, coas festas patronais.
As festas patronais, como saben, son en agosto porque a patrona de Vigo non é San Roque, é a Virxen da Asunción, o 15 de agosto. E entonces, para facer coincidir as festas patronais e a festa do Cristo, e facer 15 días, digamos, de festa e de negocio, pois acordouse mover a celebración ao primeiro domingo do mes de agosto. Hai outras dúas datas porque teñen que ver con algo que o franquismo, nesa reinterpretación de que falábamos antes, tivo a ben facer, que foi que en 1957 concedeulle honores de capitán xeneral ao Cristo da Vitoria. E o ano seguinte, en 1958, impúxoselle a faixa de capitán xeneral, co cal, digamos, se lle daba unha identificación co réximen moito maior da que tiña naquel momento. Hoxe en día, siga habendo a procesión do Cristo, sigue sendo un acto non tan multitudinario como era fai unhas décadas atrás, pero evidentemente con moitísima xente, e a Festa da Reconquista sigue polo seu camiño. Non obstante, aínda que hoxe nas Festas da Reconquista non hai, que eu sepa, así unha mención especial a isto, nas primeiras edicións, cando se facían os primeiros anos de representación teatral, de teatralización da Reconquista, acabábase na colexiata. Quero dicir que ese vencello entre unha cousa e outra, nos primeiros anos xa desta fase de festa teatralizada, aínda se mantivo. Pero, amén desta circunstancia religiosa, a Festa da Reconquista tamén supón un fito do que pódese decir que desde 1928, desde a publicación do famoso Tratado de Viguismo, se pode chamar así, ese patriotismo local, ese viguismo, que arrinca tamén en boa medida daqui, porque o 1º de marzo de 1810 o Consello de Cámara decidiu, en recompensa polo acontecido ano antes, pola reconquista da cidade, concederlle á vila de Vigo o título de cidade. Hoxe en día, isto nos parece que máis dá, pero naquel contexto, que ainda era o antigo réximen, había un abismo entre ser vila e ser cidade. Históricamente as cidades tiñan voto en Cortes, ainda que no caso das galegas, pois xa sabemos que ese voto estaba transferido e logo hubo que compralo xenerosamente para recuperarlo, pero as 7 cidades que constituían a Xunta do Reino de Galicia, que tiñan voto nesta Xunta, tiñano porque eran cidades. As que non tiñan esa condición non tiñan voto. A partir de 1810, Vigo ten esta condición, aínda que en realidade a cousa non foi tan sinxela, porque Tui, que era a cidade que tiña esta contorna como parte da súa xurisdicción, dixo, bueno, hasta aquí podemos chegar. E non recoñeceu isto, e tuvo que o Fernando VII, o 22 de novembro de 1819, volver a confirmar que efectivamente Vigo era cidade, xa non era vila. E puxenlles aí esa foto que a foto que ten a documentación que se conserva no Arquivo Municipal de Vigo sobre todo o expediente da concesión do título inicial, da confirmación e do cumplimento do mismo. Aínda que todos os anos había festa da Reconquista, hai que agardar a restauración para que, digamos, esta festa da Reconquista, ademais de ser festa, teña unha significación, unha interpretación histórica. Como saben, na restauración, toda España intenta
renacionalizarse. Recorden que terminan as guerras carlistas, parece que se asenta que xa non hai fronteiras internas, nin aduanas internas, como había cos fueros vascos, etc., etc., e, polo tanto, nese intento de renacionalización, o 2 de maio pasa a ser a festa nacional. Non era o 12 de outubro, era o 2 de maio. E esta é a portada do Faro de Vigo do 3 de xuño, porque recorden que era o primeiro domingo de xuño cando se celebraba a procesión. Pois o 3 de xuño de 1978 a portada fala, Faro de Vigo en el glorioso aniversario de la reconquista desta plaza en 1809. Y entonces dice, en Madrid esa aureola se llama 2 de mayo, en Vigo, Cristo de la Victoria. Entonces, digamos que Vigo colócase no mapa. Colócase no mapa porque se os de Madrid teñen un 2 de maio, aquí temos un Cristo da Vitoria. Fíxese que non se fala da reconquista, falase un Cristo da Vitoria. E Faro de Vigo era, digamos, o periódico conservador e La Concordia era o periódico liberal. E en La Concordia, o 4 de xuño, tamén domingo, tamén día da Reconquista, de 1878, dícese o seguinte: hai coincidencias que non se las explica a nadie, por mucho que se discurra. Una de estas fue la de que, mientras los boteros saludaban desde el muelle la salida de los franceses de nuestro puerto en marzo de 1809, por lo tanto, a teatralización que se fai agora xa se facía en 1878, el ruido de las dinamitas llamaba a los franceses de 1878 que abordaban a nuestra ría en la fragata Escuela Flora. Y no era la Flora sola, que a poco rato entraba también, a todo vapor, el yacht de recreo San Miguel, a cuyo bordo venía Mr. Julio Verne. Compaginen ustedes las peripecias de la vida y díganme el efecto del cuadro que exhibía Vigo, engalanada como de fiesta al fin por su reconquista del poder de los franceses, y el que presentaba un buque de esta nación saludando a la plaza en premio del cariño que se profesa en España y Francia. Bueno, esto que xa acontecía en 1878 volve a acontecer ahora, porque non hai que esquecer que en 1996 se lle concedeu a medalla de ouro da cidade de Vigo a o que entonces era Citroën e agora se chama Stellantis. Vamos cos centenarios, porque os centenarios sempre sirven para conmemorar, para rememorar, para reinterpretar. E, claro, como as cousas públicas son de palacio e van despacio, pois o propio 28 de marzo de 1809 colocouse esta placa que poden ver á esquerda, que pon a la memoria de los héroes, bueno, non sei se aquí será a dereita, aquí é... Bueno, a la memoria de los héroes que en 28 de marzo de 1809 reconquistaron esta plaza del poder de Napoleón Bonaparte. Non se fala de franceses, fala de Napoleón Bonaparte porque é un personaxe que lle dá máis empaque o feito. O que me importa sinalar é que nesta placa os héroes son un colectivo, non hai unha individualización deses héroes. Pero, nesa mesma data, acordouse erguer unha estatua conmemorativa deste feito. O que pasa é que hubo que agardar hasta 1947 para que tal estatua fora inaugurada. E nesa estatua, aínda hoxe, tamén hai unha placa por a parte de atrás. E tamén empeza dicindo a los héroes de la reconquista de Vigo. Solo que ahora esos héroes son Abad de Valladares, Carolo, marinero del Berbés,
Cachamuiña, Pablo Morillo, Cayetano de Limia, Tenreiro Montenegro, portugués Teniente Almeida y demás combatientes por la libertad de la patria. Como ven, pasamos dunhos heroes colectivos a unhos heroes perfectamente individualizados e sinalados en 1947. Pero esta estatuaria, en realidad, comezou un pouco antes deste primeiro centenario, porque esa estatua que temos aquí na Plaza da Princesa, que, por certo, eu creo que Vigo debe ser a cidade máis monárquica, desde logo de Galicia, sí, e non sei se de España. Porque non só temos unha Praza da Princesa e unha Rúa do Príncipe, que é a rúa principal, e un paseo de Alfonso, sino que xa temos unha Praza do Rei. Mientras que en outros lugares a Plaza do Concello chamase Plaza Maior, aquí é a Praza do Rei, temos Praza do Rei, Praza da Princesa, Príncipe, Paseo, e non debe quedar, bueno, o actual ainda non ten... Ademais, como se lle chama Princesa, Príncipe, Rei, non hai que molestarse en poñerlle nome, porque sirve para calquer época. Bueno, pois, ese monumento que ven aí, que ten un castelo, que é o castelo que simboliza o escudo da cidade, John Ancelote arriba, que a xente chamaba a estatua de Ancelote, é a primeira estatua que se fai para homenaxear o feito da Reconquista. Pero a do centenario, ainda que se reinaura 50 anos despois casi, é esta que ven despois, que ten aí esas bandeiras de Francia, de Portugal, de España, de Vigo e de Galicia, da Unión Europea, que ten como figura central a Morillo. Porque no primeiro centenario, Morillo é figura central, claro. Víamos que lle poñían Reconquista esta plaza en poder de Napoleón Bonaparte. Morillo era un personaxe coñecido, capitán xeneral, protagonista das guerras da independencia americana, quer decir, era un personaxe de postín. Non foi alguén que pasou por aí e ninguén se acordaba del. Non, Pablo Morillo tiña unha significación incluso na restauración do absolutismo de Fernando VII despois do tirano liberal. Quer dizer, que era un personaxe de empaque. E, polo tanto, preside esa celebración. Pero quen tomou a iniciativa non foi o Concello, foi a sociedade civil, foi a Asociación Popular de Vigo, unha asociación que creada entonces en 1809 no momento do centenario, que tamén decidiu crear esta medalla. Esa medalla que ven aí é a medalla do centenario, que ten o famoso suposto Carolo intentando derrubar a Porta da Gamboa. E hai un Real Decreto do 2 de xuño de 1914 que no primeiro artículo dice: se declara con decoración oficial la medalla conmemorativa de la reconquista de la fiel, leal y valerosa ciudad de Vigo, creada por la Asociación Popular de dicha ciudad y acuñada a 3 centímetros de diámetro en oro, plata o bronce. Artículo 2. Esta condecoración será otorgada a los descendientes de los caudillos de aquellas jornadas y a cuantos hayan colaborado en algún momento a la conmemoración de las mismas, concediéndola el presidente del Consejo de Ministros a propuesta de la Asociación Popular de Vigo. Como ven, o protagonismo da sociedade civil na festa xa ven de vello. Claro, o contraste entre esta primeira estatua do centenario e esta do bicentenario é bastante evidente. O protagonista desta primeira é o xeneral Morillo, que preside o monumento. O protagonista da segunda, aínda que recrea o escudo de Vigo, este sería o castelo, esta sería a oliveira e esta coroa, en realidade, das polas de cada oliva está o nome das parroquias de Vigo. É dicir, pásase de ser Morillo quen preside a primeira do centenario a as parroquias de Vigo, é dicir, o pobo quen preside a segunda. Pero o contraste tamén é importante, porque esta está ubicada nun pedestal cunha zona xardinada, peatonalizada, na Praza da Independencia. Esta outra está ubicada
no medio dunha intersección de rúas bastante frecuentadas, como son a Rúa Venezuela e a que sube para o Castro, é inhóspita, agresiva. Pasa o mesmo que a primeira. Os veteranos saberán que esta estatua non estaba aí cando se inaugurou, estaba na Praza de España. E baixouse da Praza de España ao lugar, Praza de Independencia, por certo, non se chama Praza de Reconquista. O lógico sería que fora a Praza de Reconquista, pero, de novo, o viguismo ten unha parte local, pero, como diaba el caballero, é planetario. E, polo tanto, claro, Praza de Reconquista sería unha cuestión local. Praza de Independencia, pois, colócanos de novo no mapa. Eu creo que esta, en algún momento, habría que sacala de aí. E como tamén é un oliveira, faría un diálogo perfecto co oliveira, símbolo da cidade, e dado que ahora se vai a peatonalizar o paseo con un túnel por debaixo, pois eu creo que unha ubicación aí podría, ese diálogo entre a naturaleza e a creación humana podría ter certo xogo. Nos tempos da República, a Festa da Reconquista ten outros matices. Empezando porque, como ven aí en 1932, o cronista oficial da vila, que entonces se chamaba Avelino Rodríguez Elías, autor dun libriño sobre a Reconquista de Vigo, dice, neste artigo que ven aí, Los bandos de la alcaldía, este año el ayuntamiento se desentendió en absoluto de las fiestas conmemorativas de la Reconquista de Vigo. Tanto se desentendeu que nin tan siquiera foi a procesión. E claro, isto, o ano anterior, no 31 xa non foi a procesión. E isto creou unha certa tensión e fixo que, de novo, a sociedade civil, a través do Centro de Hijos de Vigo, que era non unha asociación recreativa ni cultural, os institutos decían que non era nada deso. Non decían o que eran, pero decían o que non eran. Era un grupo, en realidad, un grupo de presión no que estaba prácticamente toda a dereita viguesa, porque estaba figuras fundamentales do Partido Radical, estaba Avelino Rodríguez Elías, estaba Jaime Solá, estaban xentes do que logo sería a CEDA, incluso xentes de Falanxe. De feito, este Centro de Hijos de Vigo seguirá organizando a festa na época do franquismo, pero na primeira xunta tamén estaba Manuel Gómez Román, por entonces figura destacada do Partido Realista. Por lo tanto, quero dicir que era unha aglomeración de xente importante do Vigo de entonces, e en 1932 este Centro de Hijos de Vigo fai tres cousas. Primeiro, recuperar os restos de Cachamuiña que estaban enterrados no seu solar local, perdón, no seu solar patrio de Pereiro de Aguiar, se non recordo mal, con permisos, evidentemente, dos bispos correspondentes de Ourense de Tui, e tráenos nunha procesión de coches desde Pereiro de Aguiar ata Vigo para enterralo en Pereiro. O Concello pagou o monumento funerario que aínda hoxe está no cementerio de Pereiro. Por lo tanto, Morillo perde protagonismo e Cachamuiña, estamos na época en que hai que pular polo propio, el regionalismo sano e bien entendido, entonces Cachamuiña era unha persona moito máis acaída que Morillo. A segunda cousa que fan é aquí, aí abaixo, na Plaza de Almeida, a Plaza de Almeida, en honor do teniente Almeida, que se chama así desde 1894, colócase unha placa, este Centro de Hijos de Vigo, no ano 32, coloca unha placa para recordar que este tenente foi un dos protagonistas da Reconquista. E hoxe, como saben, o edificio no que está a placa é o Instituto Camões. E a terceira cousa que fan é, na Oliveira, colocarlle unha versa que ainda hoxe ten. Esa versa que hoxe ten se colocou tamén en agosto de 1932. Cachamuiña, a Oliveira e Almeida, Portugal. A Oliveira non é unha anécdota, porque todos os anos, a partir de entonces, ademais de colocar as coroas naquela placa que está ahora na casa da Marquesa de Valladares, aquí abaixo,
frente ao que era a Porta da Gamboa, ademais de colocarlle ali unha coroa conmemorativa, íbase sempre en peregrinación ata o que entonces se chamaba o Paseo de Franco. Paseo de Franco, que é actual Paseo de Alfonso, xa non se sabe se 12 ou 13, Paseo de Alfonso, e que antes era Paseo de Alfonso, pero ante a República ese paseo chamábase o Paseo de Franco. Vale? Non ten nada que ver con Franco, pero chamábase así. Ao mesmo tempo, 2 anos despois, en 1934, celebrouse aquí a Semana Hispano-Portuguesa. Foi unha semana hispano-portuguesa na que se trouxe unha exposición colonial e hubo toda unha serie de actos de irmañamento entre hispanos e lusos, que diría o Ollomol, e, bueno, ese ano a semana celebrouse durante a Semana da Reconquista, é dicir, o 26, 27, 28, 29, 30 e 31 de marzo. Nos tempos da ditadura, bueno, fíxense como en 1939, o 28 de marzo, aínda non acabara oficialmente a guerra, hai un artigo que pon aí Los héroes de Vigo, firmado por Enrique Lagasca, e nese artigo dícese: era el ideal, bueno, empezase dicindo que a Reconquista fixeron a 300 paisanos voluntarios e 42 de tropa, mandados todos por Cachamuiña. Tanto, Morillo desapareceu de novo. Volve a ser Cachamuiña, e fíxense como se fai moito fincapé en que máis que militares eran paisanos. E dice: era el ideal de España el que inspiraba el soberano esfuerzo que tan rotundo éxito alcanzó. Eran los principios de religión y patria. Al cabo de 130 años, el mismo altísimo y depurado ideal inflamó las almas cuando hordas extranjeras hollaron el solar nacional. Eso en 1939. Pero 20 anos despois, en 1959, fíxense como cambian as cousas. Hai un dibuixo aí, supoño que ven, ese dibuixo é o de María da Aurora, porque o protagonista desta primeira páxina do Faro de 1959 é esta moza que, como ven no dibuixo, lle tira o pote do caldo á cara do francés cando este soldado francés intenta violentala. E entonces faise toda unha glosa desta María da Aurora como protagonista desta reconquista. É curioso, este protagonismo feminino en 1959, pero o que me interesa destacar é que, se fixe nesa primeira páxina, fálase de el presente e el futuro nesta ciudad, intelectual, e entonces hai unha entrevista con un magistrado xuíz, industrial con un enxeñeiro e urbanística con un arquitecto. Porque, desde agora, o que importa da Reconquista, máis que a expulsión dos franceses, é considerar a Reconquista como un recordatorio de que hai que pular por o progreso de Vigo, que hai que pular porque Vigo sea unha cidade dunha enorme importancia futura. Os tempos da transición. En 1980 foi a primeira vez que coincidiu a Reconquista cun Concello Democrático, porque no 79 aínda estábamos nas eleccións, que foron en abril do 79. En 80 hai un bando que ven aí abaixo, bueno, máis que un bando, un aviso: Festas da Reconquista de Vigo, Festival no Centro Deportivo Municipal. E destaquei esta frase co galego de entonces: ofrecemento da Corporación Municipal ao pobo vigués, que foi o que singularmente destacouse naquela gloriosa data da Reconquista e sigue a pular por Vigo. Tanto o primeiro goberno democrático, o primeiro Concello Democrático, volve a colocar o pobo como o grande protagonista. E ese goberno democrático, que seguiu estando presidido por Manuel Soto desde o 79 hasta o 91, creou en 1986 os Premios Reconquista. Unhos premios moi efímeros, porque o ano seguinte cambiaron de nome e pasaron a chamarse Vigueses Distinguidos. E agora concédese o premio Vigueses Distinguidos desde
1977, e a medalla de ouro da cidade de Vigo, o mesmo día. O que pasa é que a medalla de ouro da cidade de Vigo creouse en 1936. E o primeiro beneficiario foi Felipe Sánchez, foi o militar que conseguiu parar aquí a resistencia obreira e facer triunfar o golpe. E desde 1936 sigue concedendo a medalla de ouro da cidade, que ahora se engloba dentro destas honores dos vigueses extinguidos desde 1987. Bueno, e chegamos á festa. A protohistoria da festa, como o primeiro cartel que ven, pon aí Reconquista 94. Unha vez había a muralla, porque o goberno que entonces presidía Carlos Príncipe, dentro dun contexto europeo de recuperación dos cascos históricos, considerou que tamén era o momento de recuperar o casco histórico de Vigo. E claro, para recuperar o casco histórico de Vigo, primeiro había que delimitalo. E, polo tanto, empezou a intentar reconstruir por onde pasaba a muralla. Pero se dice neste cartel que hai verbena e música popular no casco vello, sinalización do recorrido histórico da muralla e reconstrucción figurada das antiguas murallas de Vigo. Isto foi en 1994. En 1995, para financiar esta recuperación que se quería facer do casco vello, presentouse un proxecto ao programa Urban da Unión Europea e foi un proxecto gañador. E Vigo disfrutou do programa Urban, igual que despois Ourense e despois Ferrol, desde o 95 ao 99. E ese programa Urban tiña dentro das súas condicións que non só había que recuperar a arquitectura, había que dinamizar culturalmente esa zona que se quería rehabilitar. E nese contexto de dinamización cultural é cando a asociación veciñal do Casco Vello xunto co plan comunitario do Casco Vello comezan a teatralizar a festa. E a primeira vez que se fai en 1997, con ese cartel que ven a Reconquista de Vigo, representación teatral no Casco Vello, o domingo 6 de abril, ás 12 da mañán, a reconquistar Vigo. Bueno, pois estas primeiras edicións teñen unha característica, e é que tiñan un narrador. Tiñan un narrador que iba contando o que iba acontecendo. Os figurantes non falaban. Os figurantes facían unha representación e era o narrador que era o cego Casimiro. O nome máis apropiado para un cego, claro. Este cego iba narrando. Como digo, aquela sociedade civil que vimos na Asociación Popular de Vigo, no Centro de Hijos de Vigo, ahora recolle de novo testemunha neste Asociación Cultural e Veciñal de Vigo, pero tamén participan institucións locais, e non se ve moi ben, pero aquí debaixo, na segunda edición, na do 98, hai a ver se podo marcar, espérate que me fun, están o icono do programa Urban, este bandeira da Unión Europea porque é a que paga, o icono da Xunta, o do Concello de Vigo, a Cámara de Comercio, é dicir, hai toda unha serie de institucións locais e europeas que están detrás do financiamento destas primeiras edicións. Tamén me interesa ver como aquí hai esa confraternización que víamos en 1878 con Julio Verne, a Flora e tal. Aquí vemos o soldado francés e a moza galega que, como Núñez de Seixas e Amorín teñen un artigo que publicaron como motivo do centenario, do bicentenario, eles recordan que a colección Os Bolechas ten un número dedicado á Reconquista, e nese número hai unha moza galega que acaba casando cun soldado francés que evidentemente se nacionaliza vigués antes de casar. Bueno, cambio de século, e en 2000 por primeira vez hai un goberno nacionalista que é o que ten Pérez Castrillo, de alcalde de Vigo, e claro, o cartel
interésame resaltar que nese cartel hai unha bandeira de Galicia así un pouco subrepticia, pero se ven ese fondo final está o blanco e o azul, incluso esa machada pois casi que pode sinalar unha estrela, pero sin botarlle tanta imaginación. O que me interesa destacar é como aquí non se disfraza tampouco a xente, vístete de época e participa, feira tradicional, representación teatral, baile, etc. E en 2004 de novo se recupera a vinculación con Portugal, porque nese ano a Festa da Reconquista ten de novo ven unha serie de asociacións portuguesas, hai unha exposición de artesanía portuguesa que se fai coincidir con esta festa, recordando o que se fixera xustamente en 1934, 70 anos antes. Bueno, claro, a festa ahora xa non só é festa local, é unha festa que intenta ampliar marcos, romper marcos. En esa festa consigue ser festa de interés turístico galego en 2013, pero antes puxenlle esa de 2009 porque, a pesar de que o alcalde era Abel Caballero, era entonces o bipartito, e se se fixen aí debaixo pon tenencia de alcaldía, porque era as cousas que facía o bloque eran da tenencia de alcaldía e as que facía o PSOE eran da alcaldía. E aquí de novo a bandeira galega, poñerlle importancia ás bandeiras, porque se se fixen en 2009 está a bandeira galega por detrás e en 2013 está a bandeira de Vigo. E claro, en 2020 pasa de ser festa de interés turístico galego a festa de interés turístico nacional. E de novo as bandeiras, a bandeira de Vigo na do 2000 e a última, a deste ano, a de Francia e a de Vigo. Non son inocentes ninguna delas. Concluindo, para rematar, pasamos dun Tedeum a unha festa cívica. Xa non é unha festa religiosa, é unha festa cívica. Pasamos das glorias nacionais que se cantaban na Restauración a unha exaltación do viguismo, aínda que, curiosamente, o acto institucional da Coroa síguese facendo na estatua do primeiro centenario e síguese facendo na Praza da Independencia. Pero, claro, aquí tamén hai olvidados pola tradición, porque que foi dos condes de Vigo? Porque aquel tenreiro montenegro que víamos que si aparece na placa concedeuse o título de conde de Vigo en 1819 porque, en teoría, el foi o primeiro que axuntou xente para cercar a cidade e sitiala. Por certo, que se fala de viguismo e se ignora que na Reconquista participaron moitas xentes que non eran de Vigo, eran da contorna. Eran da contorna, os que sitiaron e entraron con Carolo eran da contorna, non só eran de Vigo. Os de Vigo estaban dentro. Os de Vigo estaban dentro. Que foi da Peninsular War? Porque, claro, falase da Guerra de Independencia, pero a Guerra de Independencia, de novo, é unha invención, porque, na realidad, a guerra foi a Guerra Peninsular. Digo isto porque durante todo o século XIX os ingleses prácticamente non aparecen nunca. As dúas fragatas inglesas que había aí e que foron fundamentais para o triunfo final aparecen moi de pasada, unha cousa así, estaban por aí, pero eles non foron importantes. E aínda hoxe na representación os ingleses parece que esta é unha invención dunha tradición, realmente. E por último, desde Vigo para Europa, claro, porque hai que recordar non só este programa Urban do que falei antes, sino que, para rematar xa, creo que foi Carolo, pero non estou seguro, unha das figurantes centrais da representación deste ano foi a directora da Axencia de Pesca da Unión Europea en Vigo, unha irlandesa, que tivo ben sumarse á festa e representar a un dos personaxes centrais desta festa de Reconquista. E hasta aquí.